Pepe non terá cara de aparecer, Hai 3 meses que lle levo pedindo que me devolva a motosserra e non hai manera. Escoitei desde ali, que te escoitei, joder. Aí está a maldita motosserra, aí até. 3 meses para devolverme a motosserra e devolverme a encendida. Que non sei onde se apaga. E a cadena? A cadena saleu volando e acabou tragou na miña sogra. E che digo unha cousa. Tragar a cadena nada, pero cando tiña que botala vai bailar. Eu non sei onde se apaga. Pois eu tampouco, non... Bueno, pues espera que se acaba a gasolina e listo, non? Xa está. Entón non hai que preguntarlle. Sabe meu sogro, pero non lle pregunto. Meu sogro colleulle unha manía ahora a motosserra criminal. Non, desde que se jubilou, claro. Non, desde que perdeu 3 dedos. Colleulle unha manía... Bueno, en algún momento se acabará a gasolina, digo eu. Sí, ela ten que acabársela sola, A motosserra non é peligrosa que che leva os dedos, o peligroso é que se metes na cabeza o ruido. Pero se o ignoras, ao final non o escoitas. Sí, efectivamente. Parece que foi Dios, Home, a xente ríese porque ven con Pixi Dixi. Non se va a rir. ¡Silencio! Que cuadro? Que cuadro é isto? Séntate, Pepe, fai favor. Acabou. Joder, vaya drama, Solo vou preguntar unha vez. Quen foi? Que quen foi? Joder, non dixo que iba a preguntar unha vez da máis. Ya. Hasta que me digades quen foi, non salimos daqui. Así que o que foi, por favor, que o digas xa. Fun eu. No, fun eu. Fun eu! Ah, pero non te acordabas. El foi, pero non se acordaba. Alcaldesa. Ponte en pé. El foi, pero xa non se acordaba. Ou non veo Espartaco. Tamén pode ser. Deixade os veciños. Fun eu. As plantas son miñas. As plantas son miñas. Pero como se pode molestar? As palabras para falar. Bueno, as plantas son miñas. As plantas? Sí, pero era para consumo propio. Non estou falando deso. Bueno, pues esto. Quen lle vendeu as abellas a Superman? Pregunto eu, sin ter nada que ver con eso. Sí. E non se lle poden vender abellas a Superman? En Lugo vendenlle vacas e non lle podemos vender abellas. No, pregunto. No. En Lugo venderonlle vacas e non lle podemos vender abellas. Digo eu o que fora, que eu non sei quen foi, pero o que fora. Eu tamén pregunto, pero Superman veu comprar abellas. Iso sí que chama a atención tamén, para que ven comprar abellas.
Explícovolo rápido. Superman padece moito da garganta. Entonces el quere ter mel na casa. Por eso veu a Traspazos a comprar abellas. Xa. Por vendiña seu. Vendiña seu, porque veo como me dice usted. Veo ali, teño moita catarreira aquí. Leva estas abellas, faz mel, mezclalo leite quente, un pouco de coñá, este pouco de mel e listo. Vendiña as abellas. Pois ti, Pepe. Algún problema? Fixache la boa. Por vender unhas abellas de Superman. Bueno, vale. Este señor vende, o sea, dalle porros a súa mai para fumar e non hai problema. Eso da igual. Sabe todo o pueblo que lle dar de fumar porros a túa mai para non aguantala. Miña nai non fuma. Ah, no, perdona, entonces. Perdón. A que fuma é miña aboa. Silencio. Momento. Pepe. Que pasa porque lle vendan unhas abellas a Superman? Pepe. Que pasou? Ti que lle vendestes a Superman? Joder, estou yo dicindo abellas. Mentira. Como que non é lo que lle vendín? Vendestelle velutinas. Bueno, pía el que sabe si son abellas ou si son velutinas. El que sabe. El que sabe. Sí, el que sabe. Como pode ser a cousa que ven Superman picado toda a cara, mira como ten a cara picada das velutinas, e ainda sigue tendo peor aspecto pixi-dixi? Como pode ser? Pero vamos a ver unha cousa. Eu que non entendo que lle picaran podendo volar. Entende? Usted por que non saleu volando cando lle foron picar, se usted pode volar? É que iso é do género bobo. Hostia, unha persona que hai no mundo que pode volar, coño, bota a volar, joder. Eres tonto. Joder, eu se puidera volar, volaba, pero sin necesidade de volar, por volar. Imagínate se veñen as velutinas. Que non me deu tempo. Ah, ni deu tempo. Ah, bueno, pues nada. Me deu tempo nada. Unha pregunta, que ao mesmo tempo é unha reflexión. Sí. Sí, de verdad. Unha pregunta... Que ao mesmo tempo é unha reflexión. Pero para te meter adverbios, non? Sin adverbios. Pero Superman non é o home de acero. Adverbio de negación. É verdade, é o home de aceiro. Sí, o tema que levo varios días con... O que ten tos é a alcaldesa. A alcaldesa sí que está jodida de tos. Digo, é o hombre de acero, non? Que levo un par de semanas con molestias físicas. Xa. Dolor de espalda. Picaron no ben, como leva a cara, eh? Sí, terrible. Pasaron yo mismo a Duquesa de Alba, tamén a picaran as velutinas, estaba jodido. E que... Eu xa sabía que foras ti, Pepe, E xa. aparte picaron lle abaixo tamén. Elas non saben onde pican, elas pican, que decir, son velutinas. Lavadillo. Non é a Guardia Civil de Tráfico. Eu cando entrei xa sabía que foras ti, Bueno, Pepe. e que pasa? Vendeuche Pepe as velutinas, verdad? Efectivamente. E a canto chas vendeu? 2.000 euros. 2.000 euros unha bolsa de velutinas? No, 2.000 euros cada velutina. É caro. Está en É prezo. cara. No. É cara unha velutina por 2.000 euros. Que hai que collelas vivas, Cuidado. Pero ti máchelo. Cuidado, Ti no, máchelo. no. No, é que... No. Mortas colle calqueras, pero hai que collelas vivas. É como a percebe, é caro o percebe. Hai que collelo, E velutina igual, hai que collela. Hai que collela. E as galletas surtidas no súper, tamén hai que collelas. Sempre está na estantería máis alta do súper. Non compares. Ya. Superman
En nome do Concello de Traspazos, pidolle as máis sinceras disculpas, de verdad, perdón. É que o que estou vivindo eu non o sabe nadie, No, xa. Non é fácil. Teño horta chea de botellas de vinagre. Non se toque, non se rasque, non se rasque. Pepe, que sepas que os americanos están moi envenenados co pueblo de Traspazos, Que se jodan os americanos. Ah, sí? Que queren os americanos? Que queren kiwis, tiño kiwis. Se queren kiwis, venden de kiwis. Que queren os americanos? Que queren? Que queren? Americanos, welcome! Welcome! Americanos, welcome pa túa casa. Welcome pa Para túa o que lle fixo esto a Superman, Que piden? os americanos Que queren? piden a silla eléctrica. Barollo. Queren a silla eléctrica? Sí. E en que vai andar a chirique despois? Que vai andar por aí de peo? Pero pa que non piden? Como? Pa que non piden? Pa ti, Pepe, pa que era van pedir? Pa mí. Home, quen lles vendeu? Pero e quen dice eso? Quen é o americano que pide eso? Quen? Quen é? John Smith, embaixador dos Estados Unidos de América. Señor embaixador, benvido á Vila de Traspazos. Estamos moi contentos de recibilo. Espero que estea todo ao seu gusto. Ve que o acabamos de recibir co himno americano. Boas noites. Boas noites. Ese era el himno de Rusia. Pero que burra é, que burra é. Puxo o himno de Rusia en vez de poñer o himno de Estados Unidos. E isto, como é o himno de América? América, América, todo un inmenso jardín ese es América. Cuando Diosito le dé, pensó en América. Un respeto, todo o mundo de pie, por favor. Todo o mundo de pie, por favor, todo o mundo de pie. Mao ao peito. Ahora, dalle. Consentimiento. Dalle. Dalle. Pero, por favor, un respeto que é o hino de América, joder. Pero ponte serio, joder. Venga, vamos alá. Consentimiento. América, América. Pero parece que estás cagando, joder. Todo un inmenso jardín, eso es América. Cuando Dios hizo el Edén, eso es América. Oremos. Señor embaixador, teño que dicirlle que a proposta da silla eléctrica entre os Vaya veciños chulería trae, aboto o botón da camisa, anda. Traigo a chulería, abrote ese botón. respeto, En vez de Pixie Dixie, Troy xa Tony Jerry. Tío. Hombre, ¿qué pasa? A la mierda. A proposta da silla eléctrica que non gustou aquí en Traspazos. Como a silla eléctrica non gusta, se dixeres unha manta eléctrica, si unha manta eléctrica. Aparte a mí na silla eléctrica a mí non me joden, é que non me sento, que non estou cansado, non me sento, listo. Señora, se lo voy a preguntar solamente una vez. Pero por que ten acento de Cantabria si é de Estados Unidos? É o que é o que non entendo. Vamos a ver, vamos a ver. Ven acá. Si é o embajador americano, coño, si é embajador americano, será de Estados Unidos, digo eu. Porque yo soy de Wisconsin, Sí. pero veraneaba en San Vicente la Barquera desde que era pequeño. En el camping. Claro. Como la Paltrow. Como la Precioso Paltrow. San Vicente de de la Barquera. campamento en el Eu estuve camping. en San Vicente de la Barquera, precioso. Va salindo do pueblo e cuanto máis te alejas, máis bonito é. Non lle faga caso, non lle faga caso. Pepe! Cuidado, peñen Tony Jerry. Vi, pa aquí os dos. Veo. Para un momento! Traigo a Tony Jerry. Que está falando conmigo? Perdón. Dígame, embaixador. Yo nada más que le quiero preguntar una cosa así, pero sencillamente, ¿vale?
está atendiendo, ¿verdad? Atrás, respete, atrás, atrás. ¿Quién carajo vendió las velutinas a Superman? Veciños de Traspazos, estade tranquilos porque a vosa alcaldesa nunca vos vai delatar, vale? Tranquilidade. Gracias. ¿Quién estafó a Superman? Foi Pepe! Muy bien. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. ¿Y quién carajo es Pepe? Pepe. Pepe, levántate. No. Vamos facer as cousas ben. Eu son Pepe. Eu son Pepe. No, xa dixo que era él, listo. Que él, que está. Acaba de decir él que Pepe, que está. A Pepe era Pepe. Pa que xa dixo el que Pepe, joder, xa está. Pepe, ti nunca viches Espartaco, A verdad? segunda no, diga a primeira, non vai. Vamos a ver, señor embaixador, isto non tería outra solución sin ter que matar a ninguén. Bueno, podemos solucionarlo de otra forma. A cambio de esta humillación, porque ha sido una humillación. ¿Ha sido una humillación? A mí, sí. Correcto. Ha sido una humillación a Superman. Non improvise, fíjese no texto ben. Oye, dá voltas. Non remexa, non Espera. remexa. Non remexa. Espérese, Ah, no. espérese, que me voy a ¿Dónde acercar. va? Que uno es Ay, embajador, non ve pero desde es aí. miope. Non ve. Non ve. Non ve as letras. Non ve as letras. A mí, que me entregue. Falamos aquí. Vale. Hai que vir para aquí. Venir. para aquí. Venir. Que non ve, non ve. Escúchame, uno es embajador, pero tiene sus cosas. Hai que traballar aquí. Que me entreguen. Tráeme un guión. Que me entreguen al superhéroe gallego, por favor. Al superhéroe gallego. Superhéroe gallego aquí de eso non temos. Non temos alguén con reportera que loite polos dereitos civiles e humanos. Que salve a humanidade. Hostia, así alguén mal vestido. Home, aquí en África non sale de lugar, pero gallego non é, non? No, nin de África, creo, tampouco. ¡Ah! Lo tengo, un momento. Onde vas? Pepe! Ni se te ocurra meter... No, que xa estou vendo por onde vai. ¿Dónde fue Pepe? Non sei, pero tiño medo de que fora a buscar máis velutinas, porque este é capaz. Escoita, habería opción de subir a calefacción, que teño o pezón... Que pezón? Pepe! Ah. Eu digo, eu digo. Ustedes desfanse de Superman e nós desfacémonos de Ortiga e ganamos todos.